As bodas de prata da Feira de Degustación da Tenreira Galega de Láncara arrancaban o martes ca Festa dos Avós, que reuniu a máis de medio milleiro de persoas no campo da Feira da Pobra de Sanxillao, unha celebración na que participou o presidente da Deputación xunto co alcalde Darío Piñeiro e varios deputados. José Tomé felicitou o Concello por organizar este evento de homenaxe aos maiores do municipio. Sinalou que desde a institución provincial se valora moito este tipo de iniciativas porque as políticas sociais deben ser, dixo, prioritarias. Apuntou neste senso que a Deputación destina máis dun terzo do seu orzamento ás políticas que serven para crear e mellorar os servizos públicos. O encontro, que serviu de punto de convivencia para reforzar os lazos entre xeracións do municipio lancarés, comezou cunha misa cantada e incluiu un xantar con entrantes, empanada, carne de tenreira galega ao caldeiro e sobremesa. E como en toda boa festa, non faltou o baile. Ademais, todos os asistentes recibiron de máis do presidente provincial e do rexedor un chaleco reflectante e un sombreiro co lema Eu son de Láncara. Xa o día grande, o 1 de maio, Láncara festexou por todo o alto o seu 25 aniversario da súa festa de degustación cun encontro no que tivo moito peso a presenza de gando de raza rubia galega. Como novidade, este ano incluiu unha poxa de 4 novelas preñadas da Granxa Galloso Castro da Deputación, a que asistiu o deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera. A Asociación de Criadores de Raza Rubia Galega Acruga promoveu esta poxa na que se venderon todas as reses. Ademais, o recinto feiral da Pobra de Sanxillao tamén acolleu o tradicional concurso de gando ao que asistiu numeroso público. No encontro participaron 75 reses procedentes de explotacións de Láncara, o Páramo, Samos, o Corgo, Friol e Vilalba. Repartíronse máis de 2.000 euros en premios.